Con máis de 1700 anos de historia, a muralla romana de Lugo é a única completa do mundo. Declarada Patrimonio da Humanidade UNESCO no ano 2000, miles de persoas gozan cada día dos máis de 2 km de perímetro que rodean o casco histórico da bimilenaria cidade de Lucus Augusti. A través de conversas e testemunhos en varios idiomas, coñeceremos o que significa este histórico monumento romano para persoas que puideron admiralo de preto. Benvidos a Lugo Muralla Única. Simón, aquí estamos, ao lado da única muralla romana completa do mundo. Chegaches hai 3 anos, de Venezuela. Cal foi o teu impacto cando chegaches a Lugo e viches este monumento? Eu nunca vira nada parecido na miña vida. De feito, en Venezuela non hai nada feito polo home que teña a idade que ten a muralla. Sentín moita liberdade. O estar no adarve, e correr polo adarve, ver a cidade dende o alto da muralla, para min foi un impacto moi grande. Os meus avós paternos eran galegos, de Pontevedra especificamente. Eu vim para aquí con un programa de bolsas para facer un máster na Universidade de Santiago de Compostela, no núcleo de Lugo. Para min este proceso de vir aquí é un reencontro cunha identidade que eu non tiña moi clara. É para min unha búsqueda no que a cidade de Lugo e monumentos como a muralla de Lugo o que fixeron foi afianzar o meu cariño, o meu agarimo por Galiza, por esta cidade. Creo que iso é fundamental, os espazos que temos aquí que fan que eu sinta moito o feito de ser galego agora que vivo aquí e que desfruto deles todos os días. Que ben. Pois gustaríame que subamos a muralla ou a darbe, se queres, para continuar falando e que me sigas contando estes sentimentos teus. Ademais de vivir a cidade, nestes 3 anos, tamén traballas no turismo de Lugo. Entón gustaríame saber, como profesional, e ademais vindo de outro país, como valoras esta experiencia, digamos. Unha das cousas máis bonitas de traballar no turismo de Lugo é ver que a xente en xeral chega sen moita idea de a que ven. Sorpréndese porque veñen sen expectativas de nada, descobren unha cidade entrañable, que ten unhas cousas que non se imaginaban, nin se imaginaban que podían camiñar por riba da muralla, que é unha das cousas que máis chama a atención aos visitantes. En xeral pensan que é un monumento que está ali para ser visto, e non, a muralla de Lugo é un monumento para vivilo, para estar nel. Entón, creo que a impresión que levan os visitantes adoita ser moi boa. Sei que eres un gran afeccionado e amante da arte urbana como a min, e como profesional seguro que percibiches un impacto desta obra do Xulio César, de Diego As, e de todo o movimento artístico que hai na cidade que nos leva ao presente, do pasado ao presente. Claro, sí. É moi interesante, a verdade. Eu, cando cheguei á cidade, unha das cousas que me chamou a atención é que non pensei que chegaría a unha cidade con un movimento de arte urbana tan bo, que tivera tantos representantes. Iso antes de que se fixera o graffiti de Diego As, dinamizou moito o tema do turismo en relación do novo co vello, como diste, vale. Ver o graffiti de Julio César dende o adarve da muralla é unha experiencia que a xente quere vivir, e cando eu estou na oficina de turismo
atendendo os visitantes, moitos chegan preguntando dende onde podo ver o grafiti de Julio César. E iso notase moito, vale? Así que move moitas cousas aquí. En Venezuela temos varios patrimonios de todo tipo. Temos como patrimonio inmaterial a danza dos Diablos de Yare, temos como patrimonio natural o Salto Ángel, que é a fervenza máis grande do mundo, e tamén temos patrimonio artístico e arquitectónico como é a cidade universitaria da UCB. Quero preguntarche, despois destes tres anos, que significa sentimentalmente para ti a muralla? A muralla para min é parte do meu fogar. Eu sempre digo, hai lugares aos que un pertence no mundo. Eu pertenzo á muralla e a Lugo. Eu síntome na miña casa cando estou aquí. Aprovecho para invitar a todos mis paisanos venezolanos e a toda a xente de América para que venga a la ciudad de Lugo, que sé que le va a gustar muchísimo a todos.